Preto de 200 viticultores asociados a Martín Codax participaron este xoves nunha nova acción formativa impulsada pola Adega pro fomento de boas prácticas. A xornada estivo liderada polos técnicos da propia cooperativa. Non deixa de ser importante un recordatorio, esta concienciación que debemos facer para que todos os viticultores fagamos as cousas da mellor maneira posible. No encontro incidiuse no uso responsable de fitosanitarios na procura dunha convivencia o máis armónica posible entre o sector, a veciñanza e o medio ambiente. O código de boa vecindade, non? Preto dunha casa, preto dun curso de auga, preto dunha zona sensible, intentar aplicar do xeito máis preciso posible. Se hai que facer algunha aplicación manual nesas zonas, ao final non deixa de ser a mellor garantía de que nos vamos a entender coa veciñanza e ser o máis respetuoso co medio ambiente posible. Dende Martín Codax indican que nunca está de máis incidir en aspectos básicos que permitan levar o sector cara a un modelo máis sostible. Acórdome cando empecé aquí, parecía que o que mellor trataba era o que máis alto botaba, máis lonxe, máis asubiaba a máquina. Hoxe que iso nos moleste, incluso que falemos con o noso viticultor, con o noso veciño, e dixe, mira, proba así que fago eu así, desta maneira, eu teño a viña cuidada, facemos menos escándalo, por decirlo así, facemos menos deriva. Entre esas boas prácticas, unha das elementais é ter en conta as condicións meteorolóxicas á hora de aplicar tratamentos. Temos ferramentas, temos unhas previsións climatolóxicas onde nos din, mira, a partir de tal hora, hai máis vento, hai previsión de chuvia. Entonces recomendamos a todos os viticultores que estean atentos a esas ferramentas, ou senón que chamen aos técnicos que lle podemos asesorar eso, para facelo sempre, cando as previsións meteorolóxicas así o permitan, donde non haxa risco de chuvia inminente, nin velocidades de vento de máis de 11 km/h. A outra pata das boas prácticas céntrase na regulación das máquinas a través de dúas ferramentas, cantidade de aire e boquillas. Cantidade de aire que se regula coa revolución do tractor. A veces nós incluso recomendamos aos viticultores que máquinas grandes nestas primeiras veces tapen parte da admisión do aire para que non colla tanto aire non transporte. E despois outra ferramenta grande é o tipo de boquillas. Hoxe no mercado hai un tipo de boquillas que teñen o tamaño de gota máis grosa, non voa tanto, entonces combinando esas dúas técnicas, a velocidade de traballo e o bo facer dos viticultores, se pode facer do xeito máis respetuoso. Esta xornada encadrase dentro das actividades divulgativas organizadas por Martín Codax. A cooperativa, ademais, lanza cada semana un boletín informativo pros viticultores que tamén poden trasladar as súas consultas aos técnicos de xeito presencial a través da agrotenda.